Ola, nós somos Javier, Iago Adrián. e David. Pertenecemos a un grupo chamado Polvolandia Feira, de quinto B. Este trimestre fixemos un traballo, o azucre agochado. O que fixemos foi facer unhas operacións de diferentes alimentos. O noso grupo calculou iogures naturales e croissants de chocolate. Primeiro comprobamos os ingredientes de cada alimento. Despois señalamos cales eran azucre. E por último, cunha báscula da profesora e a información da tabla nutricional, calculamos o azucre en gramos e o puxemos nunhas bolsas e o pegamos no traballo. O croissant era 8% azúcar, pero só un croissant. O yogures 4,5 gramos. E o azúcar añadido de yogures é pola leite. Ata aquí a Na nosa presentación. Hola, bons días. Nós somos Eloi, Carmen, Mara, Des Julia e Aquiles. Vamos a falar sobre o traballo do azucre agochado. Eu creo que o noso traballo nos quedou xeñal. E a vos gusta? Ao pesar o azucre, vimos que o yogur, que se supón que era ecolóxico, tiña 14,9 gramos de azúcar. O que máis nos impresiona do yogur ecolóxico foi o almidón ecolóxico. Este azúcar é añadido porque, como ten sabor a vainilla, ten que levar azúcar. A nós tamén nos tocou un bifrutas, que se supón que é san, pero ten un 9,6 gramos de azúcar. E do bifrutas foi a sucrarosa e edulcorantes. Hasta aquí a nosa explicación do noso traballo sobre o azúcar agochado.